Turismo de Galicia avanza na súa estratexia para dar a coñecer os produtos turísticos singulares da comunidade entre creadores de contido en redes e web e influencers relacionados co sector. Trátase dunha serie de 5 fam trips que durante varias fins de semana de abril están levando a distintas personalidades do social media a gozar de algunha das experiencias da primavera de portas abertas que durante o mes de maio estarán dispoñibles para o público en xeral. Este fin de semana visitaban a Ruta do Viño de Monterrei as persoas detrás das contas de Instagram Hacemos las maletas, Guisándome la vida e Gallego Viajero. As visitas retómanse tras a Semana Santa, o 25 e 26 de abril. Unha selección de instagramers visitará a Ruta do Viño da Ribeira Sacra. Está previsto que participen Petiscos Galegos, Galicia.Angibaldrich e En Galicia Morate. A última das viaxes, 26 e 27 de abril, será para a Ruta do Viño de Valdeorras. A primeira desenvolveuse o 4 e 5 de abril pola Ruta do Viño das Rías Baixas e entre o sábado 5 e o domingo 6 tivo lugar a fam trip da Ruta do Viño do Ribeiro. Mediante este tipo de iniciativas, Turismo de Galicia quere achegar distintas propostas diferenciais a profesionais das redes sociais destacados polo seu papel activo nas recomendacións de ocio e gastronomía. Búscase que estas figuras xeren cobertura mediática e visibilidade para o destino dunha forma orgánica, chegando a grupos de público a través doutro tipo de canais ou formatos. Estas accións entran dentro da planificación de promoción turística da Xunta, que prevé para 2025 realizar ao redor de 100 de viaxes a Galicia de diferentes axentes, desde operadores turísticos a xornalistas, para promocionar os recursos da comunidade.